Parabéns por ese pregón. Parabéns por ese pregón. Canta expectación. Bueno, primeiro quero saludar a Radio Líder porque estive moito tempo sendo comentarista. Certo. E segundo, un honor estar aquí e agradezco moito ao alcalde que me invitara. A Pascua de Padrón é unha festa excepcional e dende Vigo observamos con moita cercanía, moito cariño e estamos encantados. Alcalde, cando comezan esas obras da ponte hacia Vigo? De cristal, xa está, Ese xa leva. Pico Capala, dando. Sí, eso xa leva feito desde a Nadal polo menos, estamos aí traballando niso. Bueno, o que non sabíamos, e o confesou, é que os amoríos de novo do alcalde de Vigo pasaron por Padrón. Dende logo, eu tamén me enterei hoxe, pero é que por Padrón pasan moitas cousas, Padrón está no centro de moitas cousas. E para min é un honor ter aquí hoxe a Abel Caballero, queríamos que estas fosen unhas Pascuas planetarias e eu creo que está máis que conseguido. Bueno, Abel, como eso de a mellor Navidad, pero en Padrón, a mellor Pascua, por favor, que a xente o está agardando. A mellor Pascua do mundo é a Pascua de Padrón e a segunda de Vigo. Graciñas, parabéns. Hai un ganaco, estaba Abel Caballero e toda a comitiva aí arriba dese escenario e agora collemos pois a tenente de alcalde do Concello de Padrón, responsable de festeixos, Chus Campos. Como viviches ese prego? Pois a verdade é que un pouco nerviosa sí que estaba, pero con moitísima ilusión, e a verdade que quedei super contenta, estaba a praza chea de xente, a xente super animada, e bueno, que esperamos de Abel, non? Abel anima as festas moitísimo. Moitísima expectación, aínda que o tiña escrito, decidiu ir por libre. Sí, bueno, eu creo que vai sobrado, non? Como para falar sin papel ni nada adiante, e sempre ten anécdotas que contar, e bueno, parece ser que sí, que Padrón e Vigo sí que estamos relacionados, non? Igual, os de Padrón e os de Vigo non sabían aínda os relacionados que están os dous concellos. Efectivamente, eu creo que nin eu sabía. Temos bastantes nexos de unión polo que el di, non? E tamén no persoal, que aquí Abel Caballero abriuse que a súa etapa de mozos moceou no Concello de Padrón. Pues parece ser que foi Padrón a zona de unión entre Santiago e Rianxo, non? A zona de encontro. Bueno, arrancan xa arrancaron o día 23, pero ahora podemos decir que xa de forma oficial co pregón, respetando a Semana Santa máis tradicional, e agora festa e hoxe dúas orquestas xa. Efectivamente, hoxe xa a festa, empeza a misión agora en 15 minutos, vamos para ali. E a disfrutar moito todo o mundo, solo invitar a xente toda que nos está escoitando o evento, vinde a Padrón a Pascua, viva a Pascua. Aínda que chova, hai que decirlo, aínda que chova. Se trae un paraguas, non pasa nada. Pois a disfrutar da Pascua. Moitas grazas.